Hola, bienvenidos a Atlántico TV. Hoy estamos aquí en Ocasto con Bruno Arias, que bueno, es el director de Espacios en Blanco, un documental sobre Sela Arias, a tu tía y a su adoración con ella, ¿no? Vas a estrenar aquí en Vigo mañana, en Stamberley. ¿Cómo se vive? Pois, dicíacho antes, eu esperaba estar moito máis tranquilo do que estou, pero porque xa temos posto a película en outros sitios e tal, pero esta é a primeira vez que a poñemos en salas de cine, e a primeira vez que a poñemos así nun sitio grande aquí en Vigo, que, bueno, pois a miña casa. Entón, pois, teño moitas ganas, pero tamén teño un poquinho de nervios e tal, pero sobre todo moitas ganas, porque ao final iso xa apetecíame traela a onde vive toda a familia, onde están todos os meus amigos, que poidan ver que leva moito tempo pedindo. Porque, bueno, faláramos desta película hai casi un ano, non? Uxa, non sei, Antes sí. Hai tempo. Dos mestres Mateo, Sí. que conseguiu os mestres Mateo, entón supoño que xa ten unha madurez, non? Como a ves? Como a ves despois de todo este tempo? Eu vexo todo con moito agradecemento, porque cando empezamos a facer a película, xusto antes falaba con Lucía, co guionista, que claro, nós pois non sabíamos se íamos dar escrito a película, xa non digo nin que nos deixen a axuda para facela, nin estreala, e moito menos que nos deixen premios. Entón, bueno, pois cada pequena cousa que vai pasando, ou máis grande, como é o caso do mestre Mateo, nos recibímola con moitísimo agradecemento, entón, bueno, pois agora xa chegados a este punto, parecería que igual como que xa nada nos pode sorprender, pero en realidade como que todo nos gusta moito, todo nos ten aí moi tensas e moi tensos, e recibimos todo con moito cariño. Entón, iso, pois, a estrela de Vigo é tan especial como a calquera outra e como incluso o mesmo premio. O longo do documental ti vas, bueno, cambiando de estrategia, cambiando de preguntas, buscando cousas novas. Ao final do documental atopaches a resposta que buscabas? Sí, atopei sobre todo que non pasa nada por non ter resposta sobre algunhas cousas nesta vida. O sea, xa, ao final, cando un fala sobre unha persoa que xa non está, pode como quedar ancorado por completo en pois, relatos que non van existir nunca porque esa persoa xa non está, ou pode recoñecer que, pois, en tanto que esa ausencia existe, é a única maneira que un ten de coñecer a esa persoa. Entón, neste caso, é así. O sea, xa, a miña tía gustaríame poder falar con ela no seu día, non tiven esa sorte, entón a única imaxe que teño dela é a que teño agora, que desde a súa ausencia. Entón, bueno, a película como que me valeu moito para estar en paz con iso, con que pois non hai que coñecer a todo o mundo en presente, e coñecer a xente así en diferido tamén é unha forma de coñecer a alguén. Porque no documental tamén dicías que non preguntaches por ela normalmente a túa familia ata que, bueno, ata que lle dedicaron as letras galegas, non? Por que non preguntabas? O sea, pensabas que o mellor non te autocensurabas a ti mesmo para ter Sí, unha idea. O sea, eles a min non me censuraron, nunca fun eu a min mesmo. O sea, xa, ao final, non sei, un non quere, bueno, digo na propia película, que non quería molestar directamente. O sea, xa, non, si, obviamente todos sabíamos moito sobre ela, e sempre se falou moito sobre ela, tal, pero como que non tivera o momento de, con paciencia, empezar a preguntar as cousas unha por unha, e as dúbidas que eu tiña, de ata que punto puxisto que eu imaginaba sobre ela era certo ou non, e a película foi un pouco a excusa. Antes non o fixera porque non quería, pois, o que sei, nin meter o dedo na ferida, nin pois, non sei, facerlle perder o tempo a xente coas miñas preguntas. Ao facer unha película, ao final, tes a excusa, e eu tive a sorte de que a miña familia como que se prestou a falar de absolutamente todo, todas as persoas da miña familia as que lle preguntei, entón, iso, pois, aproveitei esa excusa para preguntar ata que quedei sen preguntas xa. Na peli está moi presente Darío, non? O seu fillo, o teu cudmán, pero non sae a súa testemunha. Pois sí, nos escribimos o guión con secuencias nas que aparecía el, de feito, algunhas rodámolas, outras xa nin as chegamos a rodar. Pero claro, as películas evolucionan moito, esta película en concreto, xa o dicías ti, que como que vai contando as diferentes maneiras que eu tiven de achegarme á memoria da miña tía, e a propia película pois, dá un pouco fe diso, e o propio proxecto foi evolucionando un pouco a man diso, o sea, da man diso. Entón, pois fomos descubrindo que igual non era tanto unha suma de historias e de relatos que pudiese contar a xente, senón intentar centrarnos un pouco máis no que era pois, a miña relación coa memoria da miña tía, por iso tiña sentido a miña voz como autor en todo iso, e aí Darío, que parecíame como ata, en certo modo, case ridículo, poñelo para aparecer como personaxe secundario. Darío unha persoa que, pues, que terá moitísimo máis camín que dicir sobre a súa nai, e non quería poñelo como así de fondo. Parecíame que
Se ela entraba, tiña que entrar con todo. Non me vía capaz tampouco de facer unha película como xa en terceira persoa. E dixen, bueno, pois eu podo falar do que eu usei. Entón, pois falei de min e da miña perspectiva. Bueno, Xela Arias é un personaxe moi poliédrico, ¿no? con moitas caras. Haberá unha segunda parte? Home, non, eu creo que a mí xa me chegou de rebuscar na miña familia todo iso. Eu creo que vou, bueno, pareceme que eu cando intento pensar en cousas que contar e tal, sempre acabo chegando a temas como para min bastante centrais, como a memoria, a familia, todo iso. Entón non me parecería raro que en cousas que eu faga no futuro, xa que as dou feito, que non o sei, que aparezan esas cousas, pero un pouco máis de fondo. Creo que xa isto de irlles coa lupa a todos diante da cara, eu creo que xa... Xa cumpliches. Sí, o sea, non é que xa cumprise, eu por mí encantado de seguir, é máis unha cuestión de que non quero seguirlles molestando xa máis que do que lles molestei. Bueno, esa para rematar, escolleches este lugar para a entrevista, por que este lugar, por que o Castro? Pois porque o Castro é un sitio que aparece en todos os momentos da miña vida e tamén da propia película, e aparece na película un pouco tamén precisamente porque é parte da miña vida. Eu son de Vigo, levo toda a vida aquí, o Castro vin desde que son neno, vin na miña infancia, na miña adolescencia, no presente, xa como xa que se chama esta época da miña vida, e na película eu tiña que meter isto tamén porque, bueno, pois... parte da miña memoria, parte da memoria compartida en parte que teño coa miña familia, tanto nas memorias que eu lembro, como avó, como miña avoa, como pai, como os tíos, como coas memorias que non lembro. Ese imaginario que está na miña cabeza, que eu non chego a saber que é certo e que non, que onde está a miña tía, pois moito diso desenvolvese aquí, porque son os lugares que eu coñezo de miña infancia. Entón, bueno, pois o Castro como lugar desde que eu vexo a ría, lugar que desde que vexo Vigo tamén por ese lado, lugar no que estive en toda a miña vida, pois para min era moi importante, tanto na película como para min como persoa. Moi ben, pois nada, Bruno, moitísimas grazas e nos vemos entón mañá no Stamberley. Moitas grazas a vos.